Rianxo volveu a ser escenario un ano máis da celebración do Día de Galicia por parte do PSDG-PSOE. Ante o busto de Castelao, no Paseo da Ribeira, deronse cita centos de simpatizantes e militantes desta formación política, encabezados polo seu secretario xeral, Valentín González Formoso, quen aludiu novamente á necesidade de acometer unha reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia. En riba da mesa está unha oferta para que nos sentemos a falar con total consenso, con tranquilidade, de todos aqueles aspectos estatutarios que necesitan ser reformulados cando o noso estatuto é un documento que data do ano 1971, cando todavía non existía internet, ni lei de divorcio, ni lei de sanidade universal e pública, e polo tanto creo que toca actualizalo, creo que o resto dos territorios do Estado, que non son históricos incluso, teñen feitos os deberes, e aquí en Galicia levamos 13 anos sin que ningunha soa competencia sea transferida por parte do Estado a Galicia, nen sequera solicitada por parte do Goberno do Partido Popular. Co cal, o que pedimos é sentido de país, o que pedimos é que Galicia teña as mesmas oportunidades que o resto dos territorios históricos e que señamos capaces de ter fame de autogobernarnos, que teñamos capacidade para decidirnos mesmos en cuestións tan estratégicas como o dominio público marítimo terrestre. Non me cansarei nunca de decir algo que é unha evidencia. Nunca vai a ter a mesma sensibilidade a hora de ampliar unha concesión a unha batedeira ou unha concesión a depuradora de moluscos dende San Caetano que dende o Paseo da Castellana en Madrid. Posteriormente, acompañado pola voceira municipal Mari Carme Figueira, o líder dos socialistas galegos realizou, como é costume, a tradicional ofrenda floral ante a figura do ilustre galeguista.